Bueno, sei que ten o sogro un pouquiño pocho. Sí, me dixo tamén que, bueno, que Sí, como este hai ano, ese un ano bueno, atrás. Todo este ano ves, vale, a ver. bueno, que ben. Bueno, que ben, Además, os fillos asistimos nós. querían vir. Sí? Home, os fillos estaban encantados. Estaban Pois encantados. estupendo. Vou saludar aquí a xente. Hola. Moi ben, Víctor. Bueno, ver listo para que parte. El conselleiro, Perdón. el conselleiro de Agricultura lo vas a capar yo tú. te capo, sí. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? Niza.
Ruiz, se xa o coñeces, e Rafael tamén xa o coñeces. Aquí. Viniste ayer ou viniste hoy? Ayer. Está vindo moita xente, eh? Está vindo moita xente. Bueno, Estos climas e estas festas, a xente anima, a xente vense arriba. normal. Temos palabras despois. Sente. Sentados. Señor presidente, autoridades, pregoeira, cartelista, benvidos a Lalín, a Feira do Cocido, a 56 Feira do Cocido. Para min é unha honra como alcalde darvos a benvida. Temos o día perfecto para un bo cocido, fai fresquiño, que non frío, e fai sol.
o mellor é que non chova. E como non chove, temos garantizado un bo día. Desexo vos que vos divirtades moito e, sobre todo, que comades ben e que cando volvades ás vosas casas vaiades encantados de haber pasado unha xornada na LIN. Así que, sin máis, pasamos á encomenda do cocido. Dá comezo o capítulo. Boísimos días, donas e señores. A primeira das novas comendadoras é poeta, filóloga, traductora, videocreadora e unha activa e premiada xestora cultural coa súa propia residencia para escritoras e escritores na Coruña. Dende o ano 2009 dirixe obradoiros de traducción poética, festivais e ciclos mensuais de poesía sempre con autoras e autores galegos e internacionais. 2 veces Premio Nacional da Crítica, Premio Espiral Maior, Premio Ojo Crítico, Premio Fundación Nova Caixa Galicia, Premio Irmandade do Libro Autora do Ano no ano 2014, Premio González Garcés Galega do ano 2023 e Premio da Cultura de Galicia, ademais de Premio Nacional de Poesía. Granda conta con 7 poemarios individuais, edicións bilingües galego-castelán para o resto de España e Latinoamérica. Libros publicados en inglés, francés, catalán, italiano, serbio, macedonio, esloveno e armenio. Plaquetas editadas en alemán, francés, croata, macedonio, grego e chinés. Varias antologías con música bilingües en cómic poético e máis de 7 libros de poesía infantil, ademais de outras obras publicadas como editora, biógrafa ou traductora de poetas contemporáneos. Traballou durante anos en televisión, Premio Mestre Mateo da Academia Galega do Audiovisual, e recibiu bolsas como escritora en residencia en Rodas, Grecia, Múnich, Beijing, Escocia, Andalucía, Finlandia, California e Turquía. Con case 30 anos de trayectoria profesional na poesía, desenvolveuse Bueno, moitísimas grazas. Dixéronme que esta era 56 feira do cocido de Lalín. Viñen a ver que se cocía e vexo que se coce moito. Cócese, sobre todo, unión, a pesar das posibles diferenzas que haxa entre todas as persoas aquí e as persoas que van a pasar por esta grande festa de Galicia que fai de Lalín pois esa capital febrerina, non? Absoluta. Cócese a solidariedade, cócese a empatía e cócese, sobre todo, a celebración. Xa explicarei por que o cocido de Lalín espanta todos os posibles vicios, é contraria á preguiza, porque hai que facelo con moita calma, é contraria á ira, contraria á codicia, non son ingredientes excesivamente caros para facer unha boa festa, unha boa degustación. Espanta todo iso e espanta, sobre todo, a envexa, porque o máis fermoso é compartilo cos demás. Todo iso se coce en Lalín e para min é un orgullo ser esa 7ª muller e primeira escritora como tal en poder disfrutar dunha oportunidade como este pregón. Moitas grazas e a disfrutar da festa. O seguinte comendador naceu en Pacios de Piñeira, Taboada, Lugo. Licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago, foi conselleiro preautonómico e un dos redactores do Estatuto dos 16. Foi deputado autonómico nas 4 primeiras legislaturas e portavoz do Goberno Parlamentario Popular durante 11 anos. Foi conselleiro nos gobernos de Fernández Albor e Fraga Iribarne, rexentando sucesivamente os seguintes departamentos: Educación e Cultura, na etapa de Fernández Albor, na que Galicia acadou a escolarización plena por primeira vez na súa historia, e Relacións Institucionais e portavoz do Goberno, dende que promocionou o Camiño de Santiago, que resurdiu con todas as súas virtudes tras a redacción e execución do Plan Xacobeo 93, aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia. Dentro do propio ano 1993, o Consello de Ministros de Cultura da Unión Europea calificou o Camiño de Santiago de fragua de conciencia cultural de Europa e a UNESCO elevouno a Patrimonio Universal da Humanidade. Novamente desempeñou cultura e, finalmente, asuntos parlamentarios. Falamos de don
Víctor Manuel Vázquez Portomeñe. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores e a ser posible moitas veces. Imponlle a capa don Román Rodríguez, conselleiro de Cultura. Ponte aí no medio. Ponte aí. No, ponte aí. Ponte aí, cara a min. Ponte aí no medio, cara a min. Aí. Preparado co cullerón. Autoritate quam mi quotionis dignitas concedi, te commendatori nominamos. Benvido. Ahora vai firmar. A firmar, a asinar co estadullo. Recibindo agora sí o seu nomeamento, o seu diploma de honra. Señor alcalde e gran comendador, señores comendadores, os de antes e os da hora, a súa compañía éncheme de ledicia, e non só de ledicia, senón tamén de honra. Dixía Virxilio, o gran poeta romano hai 2000 anos, autor da Eneida, que é unha das epopeas máis valoradas da historia da humanidade, que mentras os ríos corran, os montes fagan sombra e no ceo haxa estrelas, debe perdurar a memoria do premio recibido na mente do home agradecido. Esas son, señor alcalde, os meus sentimentos neste momento e, desde logo, expresados con palabras que eu non lograría superar. E elo por dúas razóns. A primeira, porque, efectivamente, como ben se leva dito, o cocido é o rei das nosas mesas. Nun país donde a cociña é arte. E ese cocido, ese rei, ese monarca, ten unha capital, que é Lalín. Unha vila con historia. E, evidentemente, a segunda razón enlaza con isto no sentido de que recibir unha distinción en Lalín é unha honra especial. E é unha honra especial, primeiro, porque unha vila ilustre do Camiño de Santiago, permítanmo. Segundo lugar, porque é cabeceira dunha comarca que está sementada, que iramos non, de castros, de ríos e de mil verdes. Semella, sin duda alguna, aquel confín dos verdes castros que dicía Pondal, que cantou reiteradamente e nós entonamos cada vez que cantamos o noso himno, o himno de Galicia. Eu teño a sensación de que Pondal se inspirou nesta Galicia interior, que camiña a comarca de Chantada, permítame tamén que a invoque, forman a cuna do que as lendas e as tradicións da bella Galicia e, en consecuencia, nestas viven as esencias do noso país. En consecuencia, señor alcalde, gracias de corazón. Sempre levarei esta distinción, procurarei levala con honra, porque, como dicía o poeta, no meu corazón irá. Gracias.
Licenciado en Xeografía e Historia e doutor en Xeografía aplicada pola Universidade de Santiago no ano 1995 coa tese Dinámica especial en la tierra de O Carballiño, acadando a cualificación cum laude, comezou a súa traxectoria profesional docente na UNED no curso 87-88, desenvolvéndose en diferentes cursos e institucións para consolidarse finalmente como membro claustral da Escola Superior Galaecia, actualmente integrada na portuguesa Universidade Portucalense en Porto, onde, entre outros, desempeñou o cargo de director do Departamento de Ecoloxía e Paisaxismo e o de presidente do Consello Científico, coordinador de proxectos europeos e de proxectos de rehabilitación paisaxística e patrimonial. Entre o ano 2007 e 2009 desempeñou o cargo de delegado provincial da Consellería de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible da Xunta de Galicia na provincia de Ourense. Cofundador en maio de 1994 do Centro de Estudos Chamós-Solamas da comarca do Carballiño, conferenciante, ensayista e autor de numerosas publicacións no campo xeográfico e histórico, moitas delas de carácter colectivo. Dende o ano 2015 desempeña o cargo de alcalde do Carballiño. El é don Francisco Fumega Piñeiro. Prometo defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo, polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compaña dos comendadores. Imponlle a capa don José Blanco. Ponte cara aquí. Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te commendatorem nominamos. Benvido. Moitas gracias. Vai firmar aí. Bos días a todos, comendadores, gran comendador, veciños e asistentes a este acto. Quero agradecer, en primeiro lugar, esa confianza, ese haberme permitido entrar nesta cofradía gastronómica que nos une e nos permite disfrutar dun dos platos esenciais desta Galicia interior. Somos dúas vilas, Carballiño e Lalín, ou dúas cidades, que temos unha fonda relación que eu creo que non é casual. O cocido de Lalín naceu no ano 68, a festa do pulpo, como lle chamamos ali, do polvo, como se lle chaman outros sitios, é do 69, un ano máis tarde, e casualmente, despois de tantos anos de traballo, non de nós, sino das corporacións que foron pasando polos concellos e das persoas que tiran polos povos, conquerimos que hoxe sexamos as dúas festas de carácter internacional con declaración turística. Eu creo que é un logro dese empuxe colectivo. Os nosos concellos, bueno, pois do Carballiño sabedes que somos terra de arrieiros, terra de feirantes, íbamos a levar o viño a Santiago, as cidades e as vilas do norte, e pasábamos por Lalín e parábamos aquí. Que casa grande, que pazo, que labrego acomodado non tiña unha viña nos ocalcos de Cabanelas ou de Banga, parroquias vitícolas do Carballiño. E ese maridaxe entre o viño de Cabanelas, o tinto de Cabanelas e o cocido, témolo, pois, dende sempre. Bueno, xa sin máis, agradecer a cordialidade e a hospitalidade, comprometerme non só a comer unha vez ao ano, porque esa proximidade fai que polo menos o ano veñamos 3 ou 4 veces comer o cocido a Lalín e invitarvos a todos a disfrutar tamén do pulpo do Carballiño. Moitas gracias. Xornalista, comunicadora, productora audiovisual, con máis de 20 anos no mundo da comunicación,
Presentou algún dos programas míticos da televisión de Galicia, Supermartes, O clan dos impostores, o musical Quen toca, o mellor chiste do ano, Grandes lugares, Fun polo aire, colaboradora habitual da Radio Galega, guionista e directora de documentais e formatos para televisión. Participou con Universal na produción dos videoclips de algúns dos artistas máis relevantes a nivel internacional como Alejandro Sanz ou Enrique Iglesias. O seu labor como produtora levouna a traballar en lugares como Nova York, Madrid, Portugal ou os Países Baixos. A súa grande paixón é a música e tocou o oboe durante 20 anos na Banda de Música Municipal de Padrón. É madriña da Asociación para a Loita contra a Atrofia Muscular Espiñal de Galicia, Galiciame, desde o nacemento da asociación no ano 2013. O que máis lle gusta é vivir, pero vivir na aldea e disfrutar da familia e dos veciños. Ela é Belén Xestal. Xuro e prometo defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores e a ser posible na compañía desta gran veciñanza. Grazas. Imponlle a capa don Antón Lamazares. Autoritate quam mi coctionis dignitas concedi, te commendatrici nominamos. Benvida. Gracias, Pepe. Gracias, María. Moitísimas grazas. En primeiro lugar, é moi difícil dicir cualquier cousa despois de escoitar ao señor Portomeñe. Creo que nos representa a todos co que dixo e é maravilloso todo canto dixo. Estou moi agradecida. Eu son unha rapaza, como ben decía Xacobo, que tanto admiro, unha rapaza que naceu nunha aldea de Padrón, en Carcacía, que vivo nos afectos, e fun criada nos afectos dunha veciñanza que é máis que iso, que é familia, e que me une a min con Lalín. Pois únenme exactamente iso. Eu, mire onde mire hoxe, vexo amigas, vexo amigos, e vexo esa veciñanza que me dá exactamente os mesmos afectos que eu atopo na aldea onde nacín. Eu síntome, cando veño a Lalín, na casa, en familia. Eu creo que iso é o máximo que pode aspirar unha persoa, porque creo que nos valores da aldea, nos valores da familia, están os valores fundamentais que debemos ter calquer ser humano. E esos valores son os que van tamén implícitos no cocido. O cocido hai que facelo con moito amor e isto en Lalín, a veciñanza, sabe moito. Estou moi emocionada, moi agradecida e prometo, claro que prometo, non só comer o cocido de Lalín, senón levar Lalín a donde queira que eu vaya. Moitas grazas. Fundada fai 25 anos en Lyon, Francia, Utopia arrancou no mercado internacional no ano 2008 coas súas instalacións turísticas nos Parques Nacionais de Canadá. No ano 2012 en Montreal para Norteamérica, no ano 2013 na China e no 2017 nos Estados Unidos. No ano 2018 instalouse tamén en Shanghai e no ano 2021 anunciou a súa apertura dunha delegación en Madrid, facendo no ano 2022 en Bos Aires, Argentina.
Utopia está presente na actualidade en 9 países e 3 continentes, con estudos de mercado e novos proxectos en Marrocos, República Dominicana, Suecia, Chile e Costa Rica. CEO de Utopia Internacional, don Michel Durieux, no ano 2015 foi cando coñeceu a Philippe Bossan, fundador e presidente de Utopia, e cando o Ministerio de Asuntos Exteriores de Francia lle ofreceu a Utopia convertirse en membro da Organización Mundial do Turismo en nome de Francia. Pero xa anteriormente, no ano 2014 ou 2017, Michel Durieux foi director de Turismo do Ministerio de Asuntos Exteriores e representante da ONTE Nacións Unidas. No ano 2017 foi director xeral do Comité Regional de Turismo de Aquitania, ata a súa incorporación en Utopia Internacional. Autor de diversos libros sobre turismo, profesor na Universidade de Burdeos e na Toulouse Business School. No ano 2020, os Ministerios de Asuntos Exteriores e o Ministerio de Economía outorgáronlle a Medalla de Ouro ao Turismo. E hoxe, continuando coa internacionalización da encomenda do cocido de Lalín, é nomeado novo comendador. Con todos vostedes, don Michel Durieux. Prometo defender el cocido de Lalín y adquiero el compromiso de degustarlo por lo menos una vez al año, a ser posible en compañía de los comendadores y también todos los que quieren compartir conmigo. Imponlle a capa dona Nava Castro. Autoritate quam mi coctionis dignitas concedi, ti commendatore nominamos. Bienvenido. Gracias. Bueno, gran comendador, gracias a todos los comendadores y a todos vosotros. Voy a intentar no sobrepasar los 2 minutos. Galicia, para mí, era un sitio donde iba a descubrir la naturaleza y desde hace años venía a comer mariscos y a descubrir las rías y los pueblos. Luego me nombraron vicepresidente del Camino de Santiago en Francia y pues tuve que hacer los caminos de Santiago. Pero antes descubrí y conocí al gran comendador, Pepe, y ahí descubrí un mundo y descubrí una familia y amigos. Una familia, y digo una familia porque ayer Pepe hizo algo que no mucha gente hace y que no me esperaba en Galicia. Me dejó su mujer. Su cuñada, una amiga, pero cuidado, estaba mi mujer también, Rocío. Y les aseguro que el día de ayer pues fue un día que voy a marcar en mi calendario porque no cojo mucho tiempo habitualmente como político, como empresario. No tengo el tiempo de disfrutar lo que he disfrutado ayer y te doy las gracias, de verdad. Pasé un día espléndido en el cual hemos disfrutado de muchos bares, de muchos restaurantes. Y el cocido de Lalín, para mí, se me dice que voy a tener que comerlo una vez al menos este año. Ya he comido 3, o sea que hoy es el 4. Creo que lo voy a poder conseguir. Y la verdad, hubo un ministro de Asuntos Exteriores
la época de Napoleón, no es la mejor época, pero le dijo: emperador, darme buenos quesos y haré buenos embajadores. Yo lo único que puedo decir, darme un buen cocido, y en Lalín tengo el buen cocido, y seré un buen embajador de España y de Galicia, y voy a hacer una buena promoción. Muchísimas gracias. Naceu en Ourense, é licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela no ano 1997 e ingresou no Corpo Superior de Inspectores de Facenda do Estado, especializado en inspeccións financeiras e tributaria e aduanas e impostos especiais. Foi vocal nato do Comité e do Pleno do Consorcio da Zona Franca de Vigo dende o ano 2009 ao 2014. É representante da aduana española en diferentes comités de reformas do Código Aduaneiro Comunitario no ano 2009. Ademais de membro de diferentes comisións da Autoridade Portuaria de Vigo para a coordinación dos controis do comercio exterior, profesor asociado do Departamento de Dereito Financeiro na Universidade de Vigo dende o ano 2002 a 2006. É docente especialista en materia de impostos sobre o valor engadido e comercio exterior en contabilización de impostos. Dende o ano 2016 ata o 2021, José González Vázquez foi deputado do Parlamento de Galicia, onde desempeñou funcións como voceiro de Medio Rural do Grupo Parlamentario Popular, membro da Comisión Sétima de Agricultura, Alimentación, Gandeiría e Montes, membro da Comisión Terceira, Economía, Facenda e Orzamentos, vicepresidente da Comisión Permanente Non Legislativa para as Relacións cos Consellos de Contas e membro da Comisión Especial de Estudos e Análisis das reformas da política forestal, de prevención e extinción de incendios forestal do Plan Forestal de Galicia. E dende o ano 2018 ata a actualidade é conselleiro de Medio Rural da Xunta de Galicia. Falamos de don José González Vázquez. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores. E vai no capar don José Luis Martínez Almeida. Autoritate, quam mid coctionis dimites concedi, te commendatore nominamos. Benvido, José. Gracias. Vai firmar ali. Bos días a todos e a todas. Decía o insigne escritor e gastrónomo Álvaro Cunqueiro que un cocido completo require de asento reposado, require tamén de calor nos pés, de paz interior e remollo da boca con viño tinto cada 4 bocados. Este é o sacramento, era o que decía el. Eu que son un comedor habitual de cocidos tamén aquí en Lalín, lembro con moita añoranza os cocidos da miña infancia na casa dos meus avós maternos. Eran cocidos que cumprían moitas das características que decía Cunqueiro. Eran de asento reposado, recordo que o meu avó se levantaba polas mañáns para encender a cociña de leña, e tamén de sobremesas, donde, mentres os maiores debatían sobre o humano e sobre o divino, os pequenos nos acercábamos á chimenea onde daba ese calor nos pés. Igual non había moita paz interior, porque ás veces debatíase longo e tendido, xa saben o que pasa nas familias, pero tamén podía ser que o licor de betónica, que era unha especialidade da casa, pois axudara a que non houbera esa paz interior. E o que sí, aínda que eu era pequeno e bebía auga,
estou totalmente de acordo, estou seguro que todos vostedes o estarán, que o viño tinto, sempre galego, fai unha maridaxe extraordinaria tamén co cocido. Querido Pepe, comendadores e comendadoras, eu, logo deste xuramento, podo dicir que non sei se serei o que defenda con máis forza, pero dende logo defenderei con moitísima forza o cocido de Lalín. Moitas grazas. E último dos comendadores da edición da Encomenda 2024, na actualidade é xefe do Servizo de Oncoloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela, director do Grupo de Oncoloxía Translacional do Instituto de Investigación Sanitaria IDIS e coordinador da área de cancro do mesmo, ademais de ser profesor titular da Facultade de Medicina da Universidade de Santiago de Compostela. Obtivo o seu título de médico na Universidade de Madrid, complementando a súa formación como especialista en oncoloxía médica en Asturias, acreditado pola Sociedade Europea de Oncoloxía Médica no ano 1989. Continuou formándose, traballando e sendo recoñecido internacionalmente no Hospital Internacional de Ámsterdam, así como nos hospitais de Navarra e Vitoria. Neste último tamén fundou o Servizo de Oncoloxía Médica. Máis de 150 ensaios clínicos como investigador principal, ademais de ser o responsable da investigación translacional en tumores sólidos, principalmente en cancros de mama e digestivo. Autor de máis de 200 publicacións e capítulos de libros nacionais e internacionais. Participou en máis de 10 patentes e 2 spin-off. O seu grupo é líder en biopsia líquida en España. Na actualidade é presidente da Asociación Española de Investigación contra o Cancro. Falamos do doutor don Rafael López López. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de desgustalo, polo menos unha vez ao ano e, a ser posible, na compañía dos comendadores. Imponlle a capa dona Clara Rodríguez Pájaro. Autoritate quam mi quaestiones dignitas concedit, te commendatore nominamos. Benvido, Rafael. Un dos maiores recordos que teño de pequeno é a matanza, que vou dicir eu da matanza en Lalín. Pero a familia, os amigos, os veciños, todos nos xuntábamos formando un equipo. Era unha festa e a vez era un traballo. É o mismo que Lalín, este poblo, esta vila, que se fixo a sí mesma, que é un exemplo para todos os galegos do desenvolvemento que ten, é un espello para o progreso de Galicia. Creo que o meu sentimento máis importante é felicitar os veciños e as veciñas deste pobo, desta vila, porque conseguiron algo que poucos povos en Galicia fixeron. Todos xuntos, formando un equipo, como os dos grandes equipos da miña vida, non? Os que son parte de ser comendadores. A miña familia, que é o pilar fundamental, é o grupo Oncomed, que somos uns médicos, biólogos, investigadores que soñamos con eliminar o cancro, eliminar o sufrimento do cancro da fa da terra. Como é feliz o que morra soñando.
é desgraciado o que morre sin soñar. Desgraciado o que non probe o cocido de Lalín. Gracias, Lalín. A continuación, fai uso da palabra don José Crespo Iglesias, gran comendador da encomenda do cocido de Lalín. Querido presidente, querida pregoeira, querido presidente da Diputación, que é a primeira vez que estáis aquí neste concello teu amigo como presidente de Diputación, igual que Paula, alcaldesa de Silleda, que volve ser alcaldesa, que é o primeiro acto no que a vexo. Queridos compañeiros da comarca do Deza, alcaldes, portavoces, querido xefe da oposición de aquí, de noso concello de Lalín, eurodiputado Nicolás, autoridades que nos acompañades, que algunha seguro que queda sin nomear, comendadores, novos comendadores, antigos comendadores que debe ser que o día estaba bo porque nunca vin tantos nunha encomenda do cocido. Eu creo que o tempo tamén influye para os comendadores de vello. E queridos novos comendadores, a partir de agora, Michel, tú ya entiendes un pouco el gallego, ¿no? Con un día de elección o dos ya casi... Queridos novos comendadores, a partir de hoxe sodes fillos adoptivos de Lalín de algún xeito. Eso sabedes que ten obligacións e compromisos. Así que non me cabe dúbida de que en Lalín, que somos un pobo agradecido, fago miñas as verbas de don Rafael López, que dixo algo que para nós é moi importante en Lalín, que Lalín somos un pobo que nos fixemos a nós mesmos. Eso é certo. Estamos aquí no interior de Galicia, no eixe de Galicia, e, polo tanto, somos un pouco autodidactas, que as lagoas clásicas do autodidactismo. Os autodidactas teñen lagoas, algunhas delas bastante insondables, pero son auténticos. E non somos auténticos, o mellor por estar aquí nun eixe de carreteras, herdamos os lainenses o bon facer do trato de tantos camiñantes que pasaban por Lalín, e, por tanto, cada vez que un lalinense está fora, convírtese nun embaixador da súa terra. Da igual que sea en Madrid como Andrés, que é o noso gran embaixador, gratis, por certo, en Madrid, e que o quere moito todo o mundo, e que lle agradezco que veu un coche desde Madrid hoxe que tiña medo a chegar para non firmar os diplomas, entón levantouse ás 3 da mañá, agora, despois de comer, vai ao xeito para lá, porque senón, mal asunto. E quero agradecerve a todos os que de Lalín, cando vamos por aí, sexa no resto de España ou sexa en calquer parte do mundo, exercemos de lalinense. Un galego, cando topas por Madrid e lle preguntas onde é, di, son de Galicia, pero se de Lalín, di, eu son de Lalín. Non quere dicir eso que sexamos como os de Bilbao, pero sí que temos un sano orgullo de pertencer aquí a este kilómetro cero. Eu non me quero enrollar, que temos un día bonito para disfrutar a hora de festa, imos abrir o campo da feira, logo a continuación escotaremos un magnífico pregón, que non teñades dúbidas, que eu xa tuve o privilexio de ollalo, de Yolanda, e despois habrá o desfile de carrozas e se remataremos con bo cocido. Ás 5 da tarde todos libres, polo tanto tranquilos, que tampouco dura tanto, e ademais válelo pasar ben. Queridos comendadores, en Lalín somos agradecidos, e tamén non damos puntadas sin fío, porque tamén é a obrigación. Todos os que son comendadores de algún xeito tuveron algo que ver con Lalín, directo ou indirectamente, e algo fixestes por Lalín, todos vós, non teñades dúbida. Podían enumerar cada un dos antigos comendadores as novedades de todo o que fixeron por Lalín, sin excepción unha. E de encima, temos a sorte de que cando fai falta, tiro deles. Eu que necesito presentar a feira do cocido en Madrid, chamo ao alcalde e digolle, alcalde, cal é o mellor sitio que tes para... Pois eu creo que na Plaza Maior, na Casa do Pan, é o sitio máis bonito que temos, nin Concello nin Leches, ali. E préstame a Casa do Pan da Plaza Maior. Quero decir que a partir de agora pasades tamén a ter unha dependencia boa do noso concello, dos veciños e as veciñas de Lalín. E tamén digo que ninguén, como non damos nada gratis. E non damos nada gratis porque xa todos tedes méritos de... Os que fagades a partir de agora, benvidos sea. Pero os que tedes hasta agora son máis que suficientes para ser comendadores, fillos adoptivos de algún xeito de Lalín. Querida Yolanda, é certo que é a primeira escritora que é pregoeira do cocido. O primeiro, hai 56 anos, don Álvaro Cunqueiro foi o primeiro pregoeiro do cocido, pero mulleres escritoras era a primeira galega
que é pregoeira do cocido. Así que moitísimas gracias por prestarte a ser pregoeira. Xa era hora. Moitísimas gracias. Querido Víctor, todo o mundo, eu sabía o que era o Camiño de Santiago, hasta contaba facelo, pero hasta o 93 nunca tuvemos claro que a cousa era como era. E aí, no goberno que estabas, puñestes en marcha un tinglado que hoxe é unha das señas de identidade, sin dúbida, de Galicia. Eu tamén digo, sempre que o cocido, que tamén é unha ferramenta económica de primeira, é a Lalín, o que o Xacobeo é a Galicia. Ao mellor estou exagerando un pouco, pero eu estou convencido de que así é. Porque nós temos zafarrancho de combate todo o inverno gracias ao cocido. E o Xacobeo ten zafarrancho de combate todo o ano gracias ao Xacobeo, Galicia me refiro. Así que nós agora que imos desestacionalizar o turismo, perdón, imos desestacionalizar o cocido, porque no Brao tamén se come o cocido, A xente pensa que o cocido é un plato de inverno, é mentira. Nas casas da aldea, que é onde se mantiña realmente o cocido, nas casas da aldea comemos cocido. Eu lembrome na miña casa no mes de xullo, San Benito e o San Cristóbal, na miña casa sempre hai cocido. E o Santiago de Sello, que era onde era a miña avoa, tamén había cocido o día 25 de xullo e o 26, Santa Ana. Por lo tanto, o cocido podese comer todo o ano, non é un plato de inverno, aínda que de inverno se cadra presta un pouquiño mellor. Víctor, aquí pasan dous camiños de Santiago, xúntanse aquí o camiño de inverno e o camiño mozárabe, sin dúbida, o feito de que o Xacobeo tivera tanto impulso, en parte gracias a ti, para nós é un motivo de estarche agradecidos. Hai moitos anos que tiñas que ter esta capa, pero como todo na vida vai pasando, pero sempre chega a cousa, sempre chega a cousa. Así que moitísimas gracias, Víctor, porque o mereces sobradamente. Paco Fumega, e aparte de ser unha magnífica persoa, a verdade, dixo el, as festas que hai, Galicia está toda plagada, toda xa de festas, pero, sin dúbida, hai unhas que se cadra son máis importantes que outras, cada un pensa na súa, lóxicamente, pero o que é certo é que, de momento, a Feira do Cocido e a Festa do Pulpo do Carballiño son dúas das feiras internacionais que hai non en Galicia, en España, porque, de momento, gastronómicas, hai 3 festas, as 3 galegas, en parte Navacastro tuvo moito que ver con eso, pero das 3 que hai, unha delas é o Carballiño e outra é Lalín. Ti xuraches defender o cocido, comer o cocido unha vez ao ano, valo comer moitas máis veces, pero eu pulpo sí que como moitas máis que unha vez ao ano. Así que tranquilo, que por certo, como sempre nos cadra mal, porque aquí hai festas todo o brao, non fun nunca o día propio da festa do pulpo. Por lo tanto, inda que é a festa do polvo, eu iré a festa do pulpo cando me invites, porque sí que teño unha deuda pendiente. Gracias, veciño, amigo, e non cabe dúbida que a relación entre a Lalín e o Carballiño é histórica. Eu lembro-me cando era neno, que vivíamos das feiras, as feiras do interior, que era
institucións, de xente de Lalín, xente que non vos podedes imaginar. Mira, por que non lle pola capa do Dr. Rafael López? Ti sabes o que leva feito por a xente galega, pero especialmente os de Lalín, porque nós pertencemos á súa área sanitaria. A verdade, Rafael, é que nunca tive un comendador que a xente do pobo me viñera a pedir por el como me pediron por ti. Por lo tanto, que sepas que eres unha persoa moi querida en Lalín. A partir de ahora és un fillo adoptivo, así que cando chega ali a túa consulta, un de Lalín ten que ter un plus. E confiemos en que ese soño que ti tes, Rafael, sexa algún día unha realidade. As cousas primeiro hai que soñalas, logo hai que poñer os medios necesarios para leválas a cabo, e logo moitas delas terminan sendo unha realidade. Así que o que non soña unha cousa, como ti soñas eso do cancro, sin dúbida nunca se lograría, pero no ese caso estou convencido de que con eso, con Oncomet e con todo o que estades facendo, pois seguro que algún día teremos moi boas noticias. Grazas por o que lle dedicas a túa profesión, gracias tamén cumplo un compromiso cos veciños de Lalín que mo pediron para ti. Que sepas que aquí tes moitos amigos. E a todos vos, queridos ilustres comendadores, a partir de hoxe somos máis amigos se cabe. Xa non vos vou pedir nada novo, porque normalmente nos premiamos antes de, despois, o que caiga na rede é peixe. Pero todos tedes xa suficientes méritos. Gracias, benvidos a Lalín, benvidos ao kilómetro cero. Presidente, que sepas que ti que eres comendador de dai xa bastantes anos, que sepas que estos ilustres lalinenses tamén son ilustres galegos, por ende. Así que moitísimas gracias a todos, disfrutade do día e vamos seguir de festa. Moitas gracias. A continuación, a Agrupación Cultural Carballo da Manteiga interpreta a marcha do antigo Reino de Galicia. Último, pregámoslle aos novos comendadores e comendadoras posar no medio do estrado para unha foto conxunta para os medios de comunicación antes da imposición das mans no molde no salón de plenos e firma no libro de honra do Concello de Lalín por parte da pregoeira dona Yolanda Castaño.
Bueno, aquí queda o teu chismiño. Farémoslo probablemente co ano ou outro máis. Vamos teñer as mans de todos os castelos que dan na primeira van a estar vos armados.